Por que falar hoxe de Rosalía? Porque celebrar o seu nacemento é festexar o perpetuo renacer deste país que nos acolle e identifica. É aturuxar con orgullo na nosa lingua e sentir que formamos parte dunha comunidade poética por enriba de calqueira circunstancia. E hoxe máis que nunca debemos deixar que a súa voz fale en cada un e en cada unha de nós. Temos infinitos motivos para ser Rosalía, hoxe e os demais días do ano. Non esquezamos, pois, obrando con paz das súas palabras e berrémolas co son da pandeira e do tambor. Has de cantar, meniña gaiteira, has de cantar, que moro de pena. Canta, meniña, na beira da fonte, canta, dareiche, boliños do pote. Canta, meniña, combrando con paz, dareiche unha proia da pedra do lar. Papiñas con leite, tamén che darei, sopiñas con viño, torrexas con mel. Patacas asadas, con sal e vinagre, que saben a noces, que ricas que saben. Que feira, rapaza, si cantas faremos. Festiña por fora, festillan por dentro. Canta se queres, rapaza do demo. Canta se queres, dareiche un mantelo. Canta se queres, na lengua que eu falo. Dareiche un mantelo, dareiche un refaixo. Co son da gaitiña, co son da pandeira, che pido que cantes, rapaza morena. Con son da gaitiña, co son do tambor, che pido que cantes, meniña, por Dios. Dios te bendiga todo, nena, rapaza, Dios te bendiga. Xa que te dou tan graciosa, xa que te dou tan feitiña, que aunque andive moitas terras, que aunque andive moitas vilas, como a ti non vi ninguna tan redonda e tan bonita. Ven a ella quen te pariu, ven a ella, amén, quen te cría. Campanas de bastabales, cando vos oio tocar, morrome de soidades. Cando vos oio tocar, campaniñas, campaniñas, sin querer, torno a chorar. Cando de lonxe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Doiome de dor ferida, que antes teño vida enteira, e hoxe teño vida, media vida. Solo media me guisaron, os que de aló me trouxeron, os que de aló me roubaron. Non me roubaran, traidores. Ai, uns amores toliños, ai, uns toliños amores. Que os amores se fuxiron, as oidades viñeron, de pena me consumiron. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde meu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxarinos piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoras da igrexa do lugar. Amoriñas as silveiras, que eu lle daba o meu amor, camiñiños al tromillo, adiós, para sempre adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa donde nacín, deixo a aldea que conozco por un mundo que non vin. Deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo, en fin, canto ben quero, quen puidera non deixar. Morala, meu amigo.